Cando parecían que as augas estaban tranquilas en relación á situación dos crematorios na cidade, o ciclón volve a poñer as revoltas. A sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia que anula as modificacións puntuais do Plan Xeral de Ordenación Urbanística deixa a Pontevedra na mesma situación que no 2014 en relación aos crematorios da cidade. Polo tanto, os criterios para a instalación de calquera crematorio están solamente supeditados á Xunta de Galicia e á legislación. E dentro de toda esta sentencia, o que o Tribunal establece é que tumba a modificación puntual porque di que non temos autorización medioambiental para esta modificación. No 2014 había ata 5 crematorios en marcha, algo que a Concelleira de Urbanismo considerou desorbitado, polo que se optou por modificar o PEXón para establecer criterios máis restrictivos. Agora, coa anulación deste trámite, todos os proxectos que se presentaron no seu día volven a ter vía libre para construir os crematorios que impulsaban. Anabel Gulías considera que agora nos atopamos nunha situación peor que no 2014. Porque agora mesmo non hai modificación do plan xeral, polo tanto, criterios menos restrictivos. Non hai suspensión de licencias, polo tanto, todo o mundo pode solicitar, todas as empresas interesadas poden solicitar a instalación dun crematorio nos termos que les consideren. E nesas estamos. Polo tanto, aínda que respectamos, como non podía ser de outro xeito, a sentencia do tribunal, pois creemos que é un problema para Pontevedra e creemos, ademais, que os grandes perxudicados, neste caso, non é o Concello, sino os veciños e as veciñas. Dende o Concello teñen en mente recorrer esta sentenza e agardan que tamén o fagan dende a Xunta de Galicia, sobre todo pensando no ben da cidadanía. De todos os xeitos, dende o goberno local, dixeron que antes de dar ningún paso manterán reunións para coñecer de primeira man cal é, unha vez máis, a posición dos veciños.